todas esas reflás. Unha vella dixo a outra, bueno, polo furado da porta tu goberna a tua vida, que a miña nada se importa. Dice outra, desas hai moitas, pero claro, non te acordas agora. Desas cousas, bueno. Unha vella moi ben vella no bico dun campanario. Agarrou o badal gamao pensando que era un ramallo. Aí quedamos de vella, que cousiñas ten, ela quere que lle freguen os platos, e que lle freguen as cuncas e que lles puña xuntas. E ela quere que lle faga a cama e que te deites con ela tamén. Quedamos de vella, que cousiñas ten, ela quere que lle faga a cama e que te deites con ela tamén. Ese reflás, pues. Eso sabía os de Titoño, todos. Que era o... E despois moitas máis cousas desas que non valen para dicir.